Nova exposición na Casa da Cultura de Porto do Son. As paredes do lugar están cubertas de traballos realizados en patchwork nos cursos impartidos por María José González. A Casa da Cultura de Porto do Son ten novos inquilinos. O venres á tarde inaugurouse a exposición Patchwork, costura e labores de agulla que recolle as obras feitas polo alumnado. A súa mestra María José González precisou de que trata esta técnica de costura. Creativa e corte e confección. Estes traballos realizáronse todos aquí en Porto do Son. Levamos case 18 anos traballando aquí, pouquiño a pouco. Todos os traballos realizanos todas as miñas alumnas con moita dedicación e moito traballo. Obras resultado dun proxecto creado antes de comezar a coser. Ese proxecto levase a realidade con telas, agulla e todo eso. Todo é traballado a man, de cosido. O patchwork é algo que se realiza unindo trozos de tela e facendo un proxecto como colchas, tapetes. E a costura creativa é algo que é único, é algo que creas só unha cousa. E faise toda a realidade con agulla, evidentemente, cas mans. Máis de 40 alumnas participaron na confección desta mostra formada por diferentes elementos. Toda a confección ten un uso, evidentemente. Bueno, cada un fai o que lle gusta, claro. E destacou a gran acollida que está a ter o patchwork. O que está máis gustando, que máis salindo, é máis a costura creativa. Por que? Porque é outra técnica de agulla ca cal non hai que sacrificar tanto e ves máis logro, ves máis creatividade, sabes? Polas súas mans pasaron moitas alumnas cos que compartiu os seus coñecementos de costura. Levamos aquí 18 anos, en Lousame 17, montei unha academia de corte e confección, agora non, que xa cerrei, e seguimos dando clases aquí en Porto do Son hasta que os jefes nos deixen, claro. O alcalde de Porto do Son, Luís Oujo, estivo na inauguración da exposición e destacou o traballo realizado nos cursos de costura. Eu creo que é a exposición que máis traballo me dou, porque María José está nerviosísima. Para nada. Estabas nerviosísima estes días, María José, que todo lle salía perfecto, que non lle faltara unha peza, chamando a todas as casas, que trae isto, que trae o outro, pero se vou, porque eu traballo todo un ano, vale? E ademais, eu tamén teño que dicir que eu sufro na casa non, que eu disfruto na casa, vale? O que quere entender que eu entenda. Así que hai aquí moito traballo bonito e espero que a xente o veña a visitar, verdad, María José? Algunhas das alumnas de María José compartiron as súas impresións dos traballos realizados e as súas confeccións. Eu este ano fixen pouco porque estuve un ano bastante mal, pero bueno, terminei unha colcha que é antigua, fixen un bolso para a miña neta, fixen un neceser, fixen, non me acordo que máis, fixen varias cousas, pero este ano moi pouco. Agora teño mente de empezar para mesillas de noche e para a coqueta, uns pañitos, porque agora no verán, eu quero cousa pequena, para terminar pronto. Son unha alumna ainda relativamente reciente, non é María José, pero bueno, algunhas cousas fixen. Fixen pois uns jerseciños para o neto, fixen unha toalla, unhas bolas de Navidad, para facer un árbol de Navidad que me quedou así. E agora estou facendo unha colcha de patchwork como estas, moi bonita. Se que aplicara nada máis. Temos borrollo todas, como di ela. Os interesados en coñecer as obras poden visitar a exposición na Casa da Cultura de Porto do Son.